Cabo de Cruz será este próximo domingo o epicentro do remo galego, coa disputa da 7ª edición da Bandeira de Traíñas Mariña Cabo de Cruz, concello de Boiro, e a segunda Bandeira de Traíñas feminina Rianxeira. A competición arrancará ás 11 coa regata feminina, para posteriormente, unha vez rematada, proceder tamén coa proba masculina. Agradecer tanto a Rianxeira como o Concello de Boiro como a Marina Cabo de Cruz a súa colaboración e participación nesta regata, que sin eles non se podría levar a cabo. Realmente é un orgullo, son 7 anos seguidos, 7 anos colaborando co Club de Remo. Esperamos que continuar así uns aniños máis, porque eu creo que cando hai unión entre as entidades, entre os clubs, é favorável para todos. Eu creo que os nexos de unión o que fan é facer forza. Estamos moi vencellados co remo femenino, apostamos por el, e é parte tamén do noso programa de RSC, como sabedes que a través de WISI levamos a cabo diferentes investimentos e colaboracións no eido deportivo, no eido social, no eido cultural, e sobre todo promovendo tamén de algún xeito a igualdade, e a igualdade tamén ten que empezar no deporte. O Concello de Boiro está co deporte, estamos vendo que todas as semanas temos actividades deportivas e campeonatos, estamos apostando polo deporte, seguiremos apostando polo deporte, e bueno, facer un chamamento a que a xente acuda este fin de semana a Cabo de Cruz a ver esta regata, porque bueno, Cabo de Cruz se está posicionando sendo a cuna, non? A cuna do remo en Galicia. O club local que participará nas dúas agarda poder realizar un bo papel diante da súa afección. Cabo de Cruz ven de revalidar o seu título de campeona galega en na Pobra, que acadou o primeiro posto, ganou a bandeira. Cabo de Cruz na Liga Galega está tendo un terceiro e moi meritoso terceiro posto, depois de acadar un quinto posto o ano pasado.